O sector industrial, sobre todo, é algo moi importante e hoxe producir a veces pezas moi concretas e moi a veces complexas e a veces incluso económicamente cun importe moi elevado, ao final esta impresión 3+D nos axuda precisamente a ser máis competitivos na produción de posibles pezas, materiales, e ao mesmo tempo tamén nos axudan a ser máis competitivos para as empresas. Estamos eso, con un nivel basiquiño de todo, porque algúns si tiñan algunha idea, algúns iban un pouquiño máis avanzados, outros non tiñamos idea de nada desto, metémonos así un pouco a probar. Eu creo que a toda a clase lle gustou bastante o tema, a profesora daba a mitad da clase teoría e a outra mitad facíamos prácticas, e entonces era bastante entretenido e lo motivábate a vir día a día a clase. Fomos intercalando entre, por exemplo, facer moldes, facer mesmo figuras, crear as nosas propias figuras, e para que todos estuviéramos nun mesmo nivel empezamos nun programa bastante básico para crear figuras en 3D e despois xa pasamos a un programa máis profesional que isto despois nos pode axudar a nivel laboral se nos contratan para xa ter uns conocimientos dun programa que se poida usar nunha empresa.